Oviedo 1, Compostela 1, Burgos 1, Racing de Santander 0, Noja 0, Cultural Leonesa 1, Tropezón 2, Zamora 0, Unión Deportiva Logroñés 1, Guijuelo 1, Ourense 0, Avilés 0 e Coruxo 1, Marino de Luanco 0. E como sempre, cando chegan os partidos da segunda B, os nosos equipos galegos máis próximos da segunda B e da terceira, temos connosco a Gustavo. Que tal, Gus? Que tal, Óscar? Hoxe tiveches a oportunidade de narrar ese Oviedo Compos, que non hai tantas temporadas, era un partido de primeira. Sí, unha auténtica mágoa porque o Compos fixo un partidazo e mereceu moito máis. Este é unha gran xornada porque temos a dous equipos por primeira vez na temporada entre os 4 primeiros. Imos comezar cun deles, xa me dicía Tito antes cando chegábamos ao plató, mira, xa cho dicía o Racing de Ferrol, aproveitou para lembralo. Pois sí, Tito, sí, o Racing de Ferrol está aí. Eso como nas caras, cando ganas unha vez tens que recordarlo 3 semanas. Pois sí, señor. Gus, que? O Racing, o temos aí, O Racing fantástico. Eu creo que igual lle custou adaptarse á categoría, moitos xogadores que viñan arrastrados do plantel de terceira división, algunha novidade, pero unha vez tivelo insistindo, saque de honra de Nate Davis, que tamén hai que subliñar. Leva uns días moi emotivos en Ferrol. De homenaxe en homenaxe, pero, bueno, ben é certo, Tito, que igual é un terceiro posto ficticio, porque aínda non descansou o Racing, pero é un terceiro posto merecido polo que leva facendo nestes 2 últimos meses. Sí, creo que vai a seguir crecendo en sensacións, sobre todo de fortaleza na categoría e en puntuación. Sinceramente, eu aposto polo Racing porque ten unha plantilla de moita calidad. E creo que eso lle vai a dar moitos puntos. Manu Barreiro está metendo gol, Vela está desbordando, ten un centro de campo de creación e de traballo. Lle faltaba collelo ao aire. O fixo e agora a ver onde está o seu tope. Era unha segunda B un pouco descoñecida. Crees que unha vez que empezamos a coñecer todos os equipos, ten opcións de estar entre os 4 primeiros? Penso que sí, penso que o nivel dos equipos galegos este ano na categoría, vamos a decir que está na media dos máis altos. Entón, bueno, aí ahora entrarán outros factores, pero sí que temos posibilidades, calquera dos equipos galegos, Ourense, Racing, apenas o do Compos que se deixou 2 puntos. Que vendo hoxe Oviedo que é o líder, claro. A verdade é que tampouco asusta a ninguén. Temos ao Guijuelo, que non é un que ten que estar aí, entrando por un galego además, Rubén da Barrera. Bueno, eu son positivo tamén na segunda B, Vímoslo 1-0, gol de Manu Barreiro, unha xogada moi sinxela no mundo do fútbol, saque do porteiro e unha definición fantástica de Manu, e o 2-0, a saída dun córner, marcou Antonio. O fío que estaba descomentando, preguntan en Twitter uns cuantos telespectadores se o Racing de Ferrol podería ascender. De verdade que, bueno, visto, por que non? Eu creo que son palabras maiores. Bueno, pero podería ou non? Podería. Estar arriba, sí. Es que creo que os equipos galegos o demostran en xogo. Partido a partido, cando estamos vendo a segunda B, ningún equipo se mostrou superior, de decir, bueno, este é superior a nós, non vamos a ter opcións. O que decimos, os que están arriba, o Guijuelo non deu sensación de superioridade, o Oviedo hoxe, iba a decir que deu pena, pero o que pasa é que estivo moi ben o Compos, por que non? Pois nada, é tempo tamén de escoitar a opinión de Xosé Manuel Laia. Yo creo que es una situación para disfrutarla después de los 3-4 años que hemos pasado últimamente. Creo que es una situación en la que estamos ahora privilegiada, disfrutarla, entenderla bien. Es bonito, ¿no?, verse ahí arriba, pero bueno, estamos todavía muy pronto, hay que seguir, hay que ir partido a partido y no más allá, ¿no? Es cierto que es una posición cómoda y que gusta estar, pero bueno, ya te digo, al final lo que importa es estar en la jornada 38 de arriba y ahora pues bueno, disfrutar de ello hasta mañana y luego ya centrarnos en el partido del Sporting. Pois o Racing que conseguiu o triunfo ante o Caudal, non puido facer o propio Ourense ante o Vilés nun partido no que perdou, Sí, pudo levar os puntos, pero bueno, a trayectoria do Ourense tamén é moi uniforme, non? Parece que nas últimas xornadas non dá ganado como estaba ganando ao principio, pero ti vendo o Ourense sempre está máis cerca de ganar os partidos que de perdelos. Creo que tamén é cuestión de que lle entre esa pelotiña, pero o veo moi sólido. E coa vantaxe, ademais, de que está aí arriba, non ten de momento ningún tipo de presión. Cuarto clasificado, ben posicionado, un Clube Deportivo Ourense que non pasou do empate a 0, non levaba ningún empate ata hai 2 xornadas, nas 2 últimas, 2 empates en goles. O Real Avilés non amedrentou demasiado no Couto, pero foi un rival incómodo baseado na fórmula contra replegue. O Ourense faltoulle algo de fluidez na circulación do esférico, pero foi o protagonista das mellores ocasións. Granda do berciano Borja Valle, ten que estirarse o porteiro David.
Boa tamén a Diker Alegre, remata coa destra dende fora da área. Non chegan a empurrar o coiro nin Gustavo Souto nin Borja Valle. No segundo tempo, máis do mesmo. O Real Avilés o seu. O trío Matías, Dani López e Camochu en conexión nunha acción rápida intentan burlar o sempre seguro Pato Guillén. Os de Luisito, aínda que algo espesos, buscaron con máis criterio gol. A piques está de sorprender dende fora da área o moañés Adrián Cruz. Obriga a usar os puños a David. A estrategia puido darlle o triunfo no encontro nos últimos minutos ao Ourense. Nesta falta, botada por Borja Llebra, a testa de Borja Valle non consegue coalo esférico no portal avilesino. Tremeu a zago completo de Jos Uribe. No córner, tamén lanzado por Llebra, marcha o balón desviado a Xaime Noguerol. Ocasión sen premio pros de Luisito. O colexiado Muñoz Piedra perdoulle a segunda amarela o visitante Alex Arias por unha man. Si castigara outras semellantes do Ourense. Nós o que necesitamos é, al menos hoxe, foi ter un pouquiño máis paciencia con balón, pero se alguén mereceu gañar, con todos os meus respetos para o Real Avilés, eu creo que fomos nós, porque David fixo 3 paradas espectaculares. Lo cierto es que al final pues se volvió el partido un poquito loco. Yo creo que muchas idas y venidas que quizás a nosotros no nos favorecían, pero como tú bien dices, al final creo que en el balón parado, que también es muy importante en el fútbol, que lo estamos viendo día a día, y la pena fue que Jaime o después de Borja Valle en la última de falta pues no hubiera marcado gol. O Ourense, que ata hai pouco non coñecía o que era o empate, sumou o segundo consecutivo, o primeiro da campaña no Couto. Partido entre históricos do fútbol español, hoxe Oviedo Compostela. De momento en segunda B, veremos onde estarán dentro de pouco. Polo que vimos no Tartiere, eu non sabería dicir cal é o líder ou cal ia entre os dous primeiros clasificados, cal vai na zona media da táboa, porque realmente, Tito, é que ti viche o partido, o Oviedo estivo moi mal, non me explico o que puido pasar. O Compostela pasoulle por riba, asoballou o Real Oviedo, que deu pena. É que é así, creo que o Compostela deu unha lección, vaya pasa aquí de Peláez, a verdad que o deixa só. A xogada é fantástica do 0-1. Teño que reconocer que Peláez para mí é unha debilidade dentro da segunda B aquí en Galicia, é un xogador que a min gustame moitísimo, e aquí é que lle dice a José Lu, toma, fai no que... Estaba a marcar Freddy o pase. Eso sí, o solemos facer moito, o que pasa que logo... Hai que executar. Da teoría ides ben todos os adestradores. Eso é verdad. Eu creo o único erro defensivo do Compostela en todo o partido. Ese erro, ademais, individual de Santi Taboada, a hora de despexar, non sei se confía ou se mide mal, e deixa o gol feito a Sergio García. A mí me dá a sensación que mide mal a trayectoria. Logo o equipo perdou, non? O Compostela. Perdou, que de pero... feito, preguntan varios espectadores, entre eles, por exemplo, Alejandro, que se precisamente, pois ese tanto perdoar, pode ser a causa de que o Compostela non este incluso máis arriba loitando neses postos de ascenso. Pois seguramente, ponlle os 2 puntos de hoxe, xa estaría con 20, e igual algún partido máis que podría ter sacado algo. Bueno, o último partido contra o Sporting na casa creo que foi ao revés. Sí, foi ao revés, sí. O fútbol ao final te equilibra. Bueno, pero vemos, sobre todo, na segunda metade, ocasións moi claras, este remate de Jesús que saca Paul, o porteiro do Oviedo, e sobre todo Óscar Tito, as dúas últimas que foron clarísimas. Ademais, mira como entra Jesús, o lateral dereito, entrando aí no man a man co porteiro. Por certo, vaya desastre de defensa aí, nesa xogada espectacular. Entra totalmente só. A mí pareceme increíble que Oviedo e Racing de Santander fixémoslle partidos que manexen os presupostos que manexan para xogar como xogan. Esos equipos, a marxe de que podan xogar mellor ou peor, teñen unha ansiedade, unha encima añadida. A presión é importante. Os 15 minutos estaban ya subiando. Claro, eso, queiras ou non, ao final te limita un pouco. Pois aí vimos esa ocasión de Joselu, por certo, no Compostela expulsaron a Freddy e o segundo adestrador, a ver quen se senta no banco no vindeiro partido. Pois haberá que agardar para ver que pasa. Bueno, pues aí estaba ese resultado conseguido polo compostelano Carlos Tartiere. Tamén xogou en terras asturianas, neste caso ao mediodía, un Celta Begus que volveu de Baleiro ante o filial do Sporting. Duelo de filiais, eu creo que foi fundamental, a xogada decisiva foi a do último minuto do primeiro tempo, porque nese primeiro tempo o Celta dominou. Son dous equipos, ademais, cun perfil moi semellante, dous equipos que igual se desprenderon dos seus mellores xogadores este verán, porque foron a unha categoría superior, que é o que teñen que facer os filiais. É a función, a obligación dun filial, dentro do que sea, é se pode salvar a categoría, porque ten que estar máis pendente de dar
cobertura aos xogadores xóvenes, e o Celta neste caso fai, porque ten aí unha camada de xogadores interesantísima. Aí vemos a Yelko, primeira oportunidade, esta outra de David Añón, tiña o partido máis ou menos controlado ata que a última acción do primeiro tempo esta acaba cun gol moi afortunado. Moi mala fortuna. Sí. Ridículo. Moi afortunado do Sporting. E que ademais, claro, este é que un gol deses psicolóxicos, porque no minuto 46, xusto antes do descanso, claro. E despois o Sporting faría o 2-0, un gran xogador como é Pablo Pérez, que é o que culmina aí esa xogada. Bonito pase. Sí. O Sporting que acabou gañando por 2-0, o Celta B que se pon un décimo, bueno, ainda está en zona tranquila. La valoración es que si el Sporting hubiese necesitado ganar por 4, ganaría por 4, por 5, o lo que ellos quisiesen, forzar la máquina. Un equipo muy superior, nos han ganado en todo y poco más puedes valorar, ¿no? Un equipo muy superior frente a otro que nos va a tocar sufrir si queremos mantener esto a flote. Celta B Oviedo en directo a vender a semana aquí na Liga das Cidades. Se queda por repasar o que fixo o Coruxo de Rafa Sáez, que conseguiu un triunfo para respirar. Importante, collemos aire porque sí. Colleu moito aire o Coruxa, ademais nun partido no que seguramente compre recoñecer, e verémolo en imaxes, que o Marino mereceu sacar polo menos algo positivo. Pero bueno, un resultado importantísimo pro Coruxo. Polo de pronto, esta oportunidade de David Álvarez. Cando un equipo está nesas situacións, Tito, verdad? Gañar, bueno. É que te... E despois xa é tempo de analizar, non? Sí, no, Este é o gol de Pedro Vázquez, moi bonito, por certo. Cando estás aí abaixo, non te preguntas os porqués, solo que ganache. E creo que ahora mismo é o que necesita o Coruxo para sair dai, sempre complicado sair. O que pasa é que salir desas posicións baixas vai a ser moi difícil porque hai, bueno, ata o 17º está a 3 puntos do 11º. Está todo moi comprimido. Como na segunda división, sí. Pasan todas as categorías. É que eu creo que hai tanta igualdade entre os xogadores, bueno, polo que estábamos falando antes, de esa baixada de nivel que ahora mismo as diferencias nos equipos son moi poucas. Estamos a ver xa ocasións da segunda metade, como vemos, boas oportunidades pro Marino, esa de Chusevia, esta outra ocasión de Alejandro que saca aí como boamente pode Fernando, e unha última oportunidade clarísima a que tivo Marino de Espolita, ao final unha gran victoria do Coruxo. Por primera vez en mucho tiempo fuimos capaces de dejar la portería a cero. A veces son valores que no son significativos para el espectador, pero para el equipo, para los jugadores, para la autoestima del grupo es muy importante. Entonces, bueno, nos agarramos a eso y sobre todo, que ya digo, cuando perdemos nos vamos fastidiadísimos y hoy que ganamos pues nos vamos muy contentos, lógicamente. Legend of the Phoenix all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Avilés Coruxo tamén ás 6:30, sempre fútbol en directo, xa saben, os domingos pola tarde, tanto da segunda B como da terceira galega. Estamos aínda con esta segunda B da que queremos facer uns últimos comentarios mentres van aparecendo as opinións dos nosos espectadores. En xeral, neste punto, temos dous equipos arriba entre os 4 primeiros e temos outros que non están ningún en posición de excesivos apuros, o Coruxo xa é dela,
bueno, a verdade é que non está nada mala cousa. Sempre se di, non sei cal é a xornada, Tito, na que marcades onde está o punto no que se comeza a definir as posicións, non sei se a xornada, esos 3 meses que se dan xa pasaron, pero eu creo que aínda falta por definirse esta categoría. Sempre esperas a que termine a primeira volta, non? Porque te enfrentas a todos, ves as posibilidades de todos e ves realmente como poden respirar e as posibilidades de cada un. De momento, bueno, salvo o Coruxo, que está un poquinho máis sustiño, eu veo boa disposición dos nosos equipos, e tamén hai que pensar unha cousa, este ano xa hai un descenso menos de inicio, e eso, bueno, pues, os que están abaixo é un respiro, porque un deles non ten que preocuparse tanto. Tamén é certo que hai unha xornada de descanso pola que aínda non pasaron nin o Celta B, nin o Racing de Ferrol, terán que descansar e aí, pois, igual perden algunha posición. Pero, bueno, de momento eu creo que están todos posicionándose ben. Bueno, pues imos ver precisamente como están posicionados os nosos equipos coa clasificación despois desta xornada. Aí a teñen, o Guijuelo e o Oviedo son os dos primeiros clasificados con 24 puntos, a só un temos os nosos representantes neses postos de promoción de ascenso, Racing de Ferrol e Ourense. Superaron esta xornada ao Racing de Santander, que é quinto con 21 puntos,